Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, benvidos unha vez máis a este programa de Sempre en Galicia, xusto no mes de San Xoán, domingo 2 de xuño. Damoslle benvida a Francis Queijo. Que tal, Francis? Aquí estamos, moi bons días. Bueno, 12 grados de temperatura, ceus nublados, choivas miudiñas, cando empeza Sempre en Galicia. Coa alborada de Veiga, saudamos ao Patronato da Cultura Galega que o vindeiro sábado festexa 60 anos de vida. Celebrar un cumpleanos, amigos, é tan só chegar a unha estación. É deterse un pouquiño, volver a vista atrás para recordar o camiño andado, revivir os momentos felices, falar do pasado, pero pensando en futuro, revertirse de orgullo e valorar o traballo dos que nos precederon. Pero sin recrearse na autocomplacencia, porque a sementeira ainda nunca está completa. Hai un futuro difícil, incerto, porque cada vez somos menos e cada vez precisamos máis uns de outros. Brindamos polos 60 anos baixo a cúpula da institución amiga de Alma Galega e pregunto, haberá nome máis bonito que para unha institución galega? Por iso está moi ben que sexa ali onde recordemos o equipaxe desa ilusión que supou ver cumplida unha ilusión e refrescar os novos propósitos en esos estupendos obradoiros que con tanto éxito se foron enraizando no que facer galeguista do noso patronato. Son eles os que teñen que poñer en marcha ese tren de cara a un futuro e excitante por vir. O patronato cumple 60 anos. Naceu como berce de unha fala soballada e dunha cultura maltratada na propia Galicia. Por eso foron cosendo día a día ese patrimonio que nos era propio en unha tarefa clara, limpia, directa e eficaz. Un idioma e unha fala con misión de custodiala, de enseñala e de revertir os seus valores nos nosos fillos e netos. Xentes, vidas, mulleres e homes, moitos deles das aldeas, maltratados pola vida na súa terra. Xentes que aguantaron o sufrimento sin protestar, traballadores de moito por pouco, homes e mulleres que non puideron enterrar os seus mortos. Que mellor ocasión, amigos, para facerlle xusticia en estes momentos. Se así o facemos, seremos fieles a aquel embrión nacido fai 60 anos, en aquela bella sede de Río Branco 1443, un lugar que sempre se encheu de sentimentos, de nostalgia, de pasión e de amor a Galicia.
Ven a nosa memoria en este intre o eterno recordo de galegos xenerosos, cheos de amor á terra, persoas exemplares que foron quedando polo camiño da vida, pero co seu legado quedou para sempre nos nosos corazóns como símbolo de reconocemento, aínda que está bañado polas vaguas da lembranza en súa memoria. Brindaremos tamén por eles e con eles, porque é de xusticia darlle a honra que merecen. Xesús Manolo Canaval, Luís Tobío, Antón Crestar, Couceiro, Fernando Pereira, Vázquez Baliño, García Cochón, Laura Touriño, Federico do Campo, Andrés Pazos, Manolo Sá, Pepe Fernández, Constantino Álvarez, Xerardo Díaz, Manolita Somoza, Ramón Vázquez e tantos outros que a memoria nos nubla recordalos. Pero, amigos, non queremos hoxe acabar este editorial sin ter unhas palabras de cariño e de alegría a nosa compañeira e amiga Ana María Lorenzo, elexida por unanimidade pola Xunta Directiva para recibir a Vieira de Prata deste ano. Con ela todo, sin ela nada. Tan só quero decir que se fai xusticia, que é merecente desa estimada presea. Nada máis coñecer a noticia da institución, acudiu á miña memoria unha frase do escritor estadounidense John Dos Passos, que dicía: puedes arrancar al hombre de su país, pero nunca puedes arrancar el país del corazón del hombre. Ana María supo atoparse coa terra dos seus ancestros e cargar con ela no corazón, defendéndoa e amostrándoa, e sin que xamais perdera o seu cariño e dedicación, porque a terra é como a familia, solo sentimos o seu valor cando a perdemos. Feliz cumpleanos ao patronato e para ti, Ana, que este premio sexa un apoio, un báculo, para que sigas traballando polo patronato, igual que hasta ahora, porque superar ese traballo é casi imposible. Na lingua, atopar na lingua a esencia, o valor da erva, a sega do centeo, os orballos miúdos dos nosos montes e o murmullo do Atlántico batendo nas costas galegas, porque na lingua está todo. Felices 60 anos a esa casa de cultura, felicidades eternas para esta amiga que fixo do patronato o seu altar de devoción, sempre coa limpra frente erguida. Irmáns en pé, sereos, a limpa frente erguida, envoltos na brancura da luz que cae derriba, o corazón aberto a toda verba amiga, en unha man a fouce, en outra man a oliva. Arredor da bandeira azul e branca, arredor da bandeira da Galicia, cantémolo dereito, a libre non a viga. Cantémolo dereito, a libre non a vida. Validos de traidores, a noite da Frouxeira, a patria escravitaron unhos reises de Castela. Como estas polo tempo xa afloxan as cadeas, irmáns asoballados de xentes extranxeiras. Ergamos
no amor a Suevia de legendaria historia. En pé dispostos a non morrer sin loita. O día do medulio con sangre quente e roxa mercamos lo dereito a libre honrada xouta. Xa está o vento a bandeira azul e branca e o pé da enseñada na tonca rega. Berremos alto e forte a nosa terra e nosa. Berremos alto e forte a nosa. A nosa terra e nosa. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, quixera comezar esta charla contándolles unha historia. Unha vez, xa fai moitos anos, por aí 20 máis ou menos, ocorríusenos aquí en Sempre en Galicia que eses xóvenes que iban aos cursos de galego viñeran ao noso programa a recitar un poema en galego. Acudiron axiña todos, viñeron, sentáronse diante do micrófono, con certo nerviosismo algún, pero todo saliu airoso. Pero unha delas estaba máis templada, máis seria, máis interperrita, pero con un timbre de voz realmente agradable á súa personalidade. Propúxenlle que volvera ao programa, que volvera Sempre en Galicia, que nos acompañara aquí en Sempre en Galicia. No, yo no, si casi no hablo gallego, insistín. Esa alumna de galego era Ana María Lorenzo. Da timidez de recitar e falar en galego, foi soltándose, foi membro da xunta directiva, dou máis pasos, hasta ser presidenta do Patronato da Cultura Galega, compañeira durante 18 anos de Sempre en Galicia, redactora do Vieiro en galego e hoxe Vieira de Prata dese patronato. Felicidades, Ana, e bons días. Moitas grazas polas túas verbas, pero, a ver, o de redactora do Vieiro, non, estásme xa poñendo cousas demais. Pero sí, son 18 anos aquí. 18 anos. E todo empezou así, sí. Como ti dis. Todo empezou no patronato
querendo aprender a falar galego. Ese foi o comezo de todo, non? Claro. Ese Recorda o poema, non? Cal era? O poema que era? non me lembro. Non era algo de Manuel María? Fixemos tamén? unha actividade no patronato con poemas de distintas persoas recitando poemas. Non me lembro. Esperabas esta vieira? Non. Tomoume por sorpresa, por suposto que é un honor grandísimo, porque todos sabemos o que representa o patronato, e tamén as persoas que recibiron este recoñecemento antes, tomoume con moitísima sorpresa, pero ademais eu penso que cando un asume unha responsabilidade, no, nunha institución, moitas das cousas que se fan é porque sentimos que cando un asume unha responsabilidade asume tamén a obriga de facer cousas, ou seja, é parte da tarefa que temos por diante. Cando ti dis bueno, vou ser parte deste grupo que está na directiva desta institución, eso ven xunto con a obriga de facer cousas, de maneira que é parte da tarefa, non? Pero tamén as cousas poden facerse dunha maneira ou doutra maneira. É certo. E ti as faz moi ben, Ana. Bueno. Podía facela fácil, simple, unha cousa sinxela. E ti non es así. Pode haber errores, verdad? Pero somos humanos. Erros sempre A ver. temos porque somos persoas, non? Hai cousas da personalidade de cada un tamén, Claro, porque teño un pouquiño esa cousa de cando asumo algo, trato de facelo con compromiso. De que te sintes orgullosa como presidenta do patronato? Eu ás veces penso como tanta xente no patronato, porque o máis precioso do patronato é a xente. Claro. A tarefa que levan adiante, todo ese grupo de xente, o cariño con que ti te sentes acompañado no patronato non se ve en moitos lados. Entón, xerou un grupo humano que é o máis valioso que ten a institución. Por suposto, ese grupo humano enfocado no que é o obxectivo da institución, que é o espallar a nosa cultura, a cultura galega, unha cultura tan rica. Pero o grupo humano, porque podíamos ter ese obxectivo e estar un pouco descolgados uns dos outros, pero non. Eu síntome orgullosa da nosa institución polo que fai e por quen o fai. Cando por primeira vez dixeches na casa que ibas a asistir a eses cursos de galego, como tomaron? Bueno, mira, a ver, a idea miña, primeira, eu quería aprender Era terminar galego. a carreira, non? Non, bueno, eso aparte. Eu teño tres cousas máis importantes na miña vida. Primeiro, a familia. O segundo, bueno, nestes momentos traballo desde a sociedade civil, pero cando traballaba, porque estou xubilada, o tema do control do tabaco, ti sabes que ocupa unha boa parte na miña vida, e fago tamén con todo o compromiso que podo. E logo o patronato. Cando eu decidín aprender galego, mira, alá polo ano 1999, eu quería aprender galego, entón non sabía onde, non coñecía o patronato. Entón atopei no que naquel momento era el Diario Español que salía. Atopei ali uns cursos porque na miña casa ás veces viña el Diario Español, atopei ali que comezaban os cursos de galego no patronato na rúa Río Branco, tal. E fun ali, inscribíme aos cursos, a miña idea era aprender galego. Por qué? Eso tamén ten que ver con que por que logo seguín no patronato como seguín. Inscribirme nos cursos para aprender galego, e o que me motivou a min foi unha especie de reivindicación a nivel persoal, con respecto eu sentía que tiña que amosarlle aos meus pais, meu pai e miña nais, galegos os dous, que tiñan que estar orgullosos do que eran, non? Porque o franquismo roubou de moitos galegos ese orgullo, facéndolles creer que
falar galego era algo inferior, que non estaba ben, que non falaban ben. Eu tiven oportunidade de sentir, dicirlle a meu pai cando se lle escapaba algunha palabra en galego, fala ben. Eu oíno na miña casa, de parte tamén do outro galego, Claro, que tiña sí. esa, a ver, que quería moitísimo a meu pai, pero el tamén tiña esa convicción de que non estaba ben e de que era como amosar certo grado de ignorancia, non? Entón, a primeira idea miña cando decidín buscar un lugar onde aprender galego foi esa, unha especie de reivindicación, porque a través da lingua, era unha reivindicación da nacionalidade tamén. Por suposto, tendo en conta que a lingua é un elemento identitario fundamental do que é calquera nación. Entón, fun ali. Pero logo, o patronato amosoume, a min, algo moitísimo máis amplo, non? A riquísima cultura galega, e xa aí foi cando o meu compromiso foi a maiores, porque xa entendín que, ademais deso, ese compromiso xa foi unha reivindicación de tipo colectivo. Espallar a cultura, dala a coñecer e que os orgullosos o orgulloso que ten que estar o galego de pertencer a esa nación. Sínteste ti personalmente como necesaria hoxe no patronato? Por suposto, como todos. A ver, a nivel ninguén a título individual pode facer unha tarefa desta envergadura. Entón, o grupo é necesario, sí, e cada un dos integrantes dese grupo somos necesarios, todos. Hoxe temos distintas comisións traballando que cada un pola súa banda non podería facelo. Claro. Temos a comisión de actividades coa compañeira Francis, con Carmen Lorenzo, con Carmen González. Hai outras comisións, a da radio que tamén integra Maribel Calderón, a propia comisión da xunta directiva, a comisión de... O sea, hai grupos divididos facendo cousas nesa división de tarefas que é necesaria, donde cada un é importante. Cada un é importante porque ninguén só podería facer estas tarefas, estas actividades, leválas adiante ben. Francis, como compañeira dela, tanto aquí sempre en Galicia como no mesmo patronato, como tomaches esa decisión ao saber que era Vieira de Prata, Ana? Sentínme totalmente feliz, porque eu penso que non hai outra persona neste momento que a mereza máis que Ana. Ela, o que dixemos na audición pasada, non hai cousa que ela non faga. ela mete man todo no que hai no patronato. A ver, hai varios, Hai varios. Se ti tes algunha dúbida ou alguna cosa, pregúntaslle a ella, ela sempre vai estar aí para darche a man, sempre. Ana, como se compaxina a labor do patronato coa familia? Eu pregúntome o mesmo. Non, agora que estou xubilada teño máis tempo, pero eu pregunto máis veces como facía eu. Claro. Hai anos, cando os nenos eran pequenos, ti tes que atender. Eu penso que tiras pa diante. Como eso é ben galego tamén, tiras pa diante, porque, tes a familia, e tes o traballo, e tes o patronato, e como o traballo tes que facelo, e se che gusta máis aínda, o patronato é un compromiso que queres asumir, e a familia, está por encima de todo tamén, entón, claro. A ver. Mira unha cousa, sei que hai, como ti, centos de profesionales, fillas e netos e fillos de galegos que non se achegan ao patronato. Que lle dirías, Ana? Sí, que se acheguen, porque ali van a encontrar un bálsamo. Sí, eu penso que é importante saber de onde ves. Saber de onde ven cada un, coñecer ese rico pasado do que... Ti, ás veces... A ver, a min pasoume que eu, ás veces, non sabía que algunhas das cousas que fago, do meu forma de pensar, incluso algunhas verbas, viñan do galego, ata que as descubrín no patronato. O sea, hai toda unha cultura que ás veces sin dicircho os pais directamente, pero cho transmiten. É boa cousa sabelo, é boa cousa saber de onde ven cada un, así que eu invito a todos os que teñan
raíces galegas, non somente os pais, pai e nai, senón tamén os avós, un avó, unha avoa, Claro. un bisavó que teña que sexa galego, pois de orixe galega que veña, o patrón pode vir calquera, non somente os galegos, hai moita xente que ven Claro. porque está interesada en coñecer esa lingua ou esa cultura en xeral. Pero se ademais sabes que tes antecesores galegos, pois está moi ben que se cheguen no patronato, que van a encontrar eso e ademais un grupo humano excepcional. Crees que é positivo o que se fixo 17 de maio entre o Centro Galego e o Patronato? Sí, eu penso que sí, ou seja, cada institución, por suposto, ten a súa identidade, ten os seus grupo de xente traballando, e a colaboración de uns cos outros pareceme moi ben. Claro. Se nós facemos algo que o Centro Galego quere ver, quere gozar del tamén, pois alá vamos. Claro. A min pareceme moi ben, sí. Foches delegada máis ou menos 2 veces, non? A Galicia por parte do Patronato. Sí, sí. Sacaches cousas en limpio de esas reunións, de esas... Sí, sí. A min, eu penso igual, na miña opinión persoal, creo que deberían sacarse máis proveito desas reunións. Pero é boa cousa que a xente se coñeza. Eu penso que debería sacarse máis proveito. Non se aproveita todo o que se podería. Outra cousa que saquei é que como traballa o patronato, traballa pouca xente. Porque cando alguén do patronato vai a esas reunións, hai un traballo previo, claro, de lectura e de discusión dos documentos e de levar unha opinión. E non vin eso en todas as institucións. Así que, sí, teño tamén un certo orgullo de que o patronato participe do xeito que fai. E crees que é reconocida a labor do Patronato Sí, en Galicia? penso que sí. Penso que sí, que saben como traballa o patronato e valórano. Sí, penso que sí. Bueno, Ana, pois só resta felicitarte por esta vieira de prata, por esta concha de prata que che van a dar o vindeiro venres. Baste ser arroupada por unha cantidad de personas e de amigos. Xa non hai tiques, non hai tiques para esa reunión. E, bueno, noso quente e fervoado felicitación ao patronato e felicitacións a ti, porque ainda che queda moito por facer, Penso que sí, nunca sabe, nunca se sabe. Sobre todo no patronato e aquí na radio, no? Sí. Sempre en Galicia. Pero ademais, así como é Ana, que ela non para, se hai algo onde ela pode prestar axuda, dar unha man. Así que tes para moito. En ocasións ás veces eso é negativo, porque hai que saber decir que non ás veces. Claro. En algunhas oportunidades dime un pouco sobrepasada e penso que porque teño ese defecto. Constame. Teño ese defecto. Non sei se defecto ou virtud. Non sei se defecto. Pero como decía Francis, eres necesaria, porque hai dúas persoas que o patronato funciona nunha especie de balanza, que unha eres ti e a outra é Teresa, verdad? Porque son hai moita xente, hai moita, non sexas ingrato que hai moitísimo. Refírome a conocer as cousas a marcha de tanto no nivel hai xente que hai moitos anos que está no patronato, claro, que tamén coñece todo, Carmen Lorenzo, Carmen Díaz, ou seja, hai moitísimo. Non se trata de pero quero dicirche que o patronato, por sorte, apóiase en moitísima xente que coñece moito do patronato de Galicia e do que facer e do que hai que facer. Do que facer do patronato, se hai moita xente. Estas dúas persoas que ti nombrache, non. Sí, por suposto, non se trata de desmerecer a nadie. Cada unha aporta o que pode. Quero dicir que se tens que facer unha pregunta sobre o patronato, acudes a estas dúas cousas. Eres moi amiga de Cristina Fernández, verdad? Bueno, moi amiga é moito dicir. Eu admiro moito a Cristina. Admiras moito a Cristina. Pois para ti vamos a dedicar este tema de Cristina Fernández. Adiós ríos, adiós fontes, na voz de Rosalía, a nosa Rosalía. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra
che plantei prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños piadores, casiñado meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniñas timbradoiras da igresiña do lugar, amouriñas da silveira que lle daba o meu amor, caminiños antrumillo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nacín, deixo a aldea que conozo por un mundo que non vin, deixo amigos por estranos, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero quen pudera non deixar. Adiós, adiós que me vou, ir viñas do Campo Santo, onde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Xa sollan lonxe, máis lonxe, as campanas do pomar, para min hai coitadiño nunca máis han de tocar. Xa sollan lonxe, máis lonxe, cada bala dá un dolor, voume soio sin arrimo, miña terra, adiós, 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 tamén queridinha, adiós por sempre quizás. Digo este adiós chorando desde a beiriña do mar, non olvides, queridinha, si morro de soidade, tantas leguas mar adentro, miña casiña, meu lar. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Bueno, vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia. Os pasos de Luisa Villalta por Santiago de Compostela. Unha nova publicación vende sumarse ás homenaxes a Luisa Villalta polo Día das Letras Galegas e o libro Andei por Santiago pisando estrelas, coeditado polo Consorcio de Santiago e Teófilo Edicións. Esta publicación homenexea a poeta coruñesa cunha selección de fotografías de Compostela, acompañadas dun poema dedicado á capital galega que pertenece ao poemario Música Reservada, publicado no ano 1991. Trátase dunha escolma de fotografías da cidade na que a autora homenaxeada estudou e que formou parte da súa vida cultural, musical e de activismo social que acompañan os versos do citado poema. A Xunta de Galicia autoriza a Santiago o cambio no plan da cidade histórica para a protección do mural de Lugrís Freire. A Dirección Xeral do Patrimonio da Xunta autorizou a modificación do Plan Especial de Protección e Rehabilitación da Cidade Histórica de Santiago de Compostela para incorporar no seu catálogo como elemento específico o mural pintado en 1954 polo artista urbano Lugrís. Este mural está nun local de hostalaría situado na Rúa do Franco, no número 56. Investigadores da Universidade de Santiago de Compostela descubren novas vías terapéuticas para tratar o fígado graxo. Persoal investigador dun equipo da Universidade de Santiago de Compostela
acaba de descubrir que hai unha proteína implicada no desenvolvemento da enfermidade do hígado graso non alcohólico, unha patoloxía para a que non existe tratamento e que afecta xa o 25% da poboación española. Diversos estudos demostraron que esta enfermidade se está convertendo nunha das causas máis importantes de enfermidade hepática en todo o mundo, cunha taxa de prevalencia global estimada de ao redor do 30%, o que supón un desafío importante para a saúde pública en todo o mundo. Este estudio demostra que estas persoas teñen niveis elevados dunha proteína chamada proteína de sinalización antiviral mitocondrial no fígado. A inhibición desta proteína no fígado diminúe significativamente a acumulación de grasa, a inflamación e o dano neste órgano, segundo indican as principais autoras da investigación. Bueno, Galicia sigue última en contidos digitais na lingua propia do Estado. A oferta de contidos digitais en linguas minoritarias ou cooficiais no Estado español é bastante limitada, segundo o Anuario de Cultura Digital 2024 elaborado por Acción Cultural Española. Esta publicación recolle un total de 55 estudos e artigos e máis de 60 casos de interese. No documento alúdese á escaseza de linguas minoritarias, lembrando que a nivel internacional están a facerse modificacións nos marcos normativos e legais para garantir maior presenza destas. Neste sentido, a Directiva Europea obriga aos países da Unión Europea que garantan unha oferta de polo menos 30% de contido europeo. Pola contra, o Estado español, na súa lei audiovisual, establece que as plataformas deberán dispor, como mínimo, de 6% dos títulos en linguas cooficiais como o galego. Vamos a escoitar un pouco de música. Non c'è vi pagana eira, provincia
Amigos, este programa conta coa colaboración da Xunta de Galicia. Precisamente por eso vamos a lerlles unhas notas que fan referencia a nosa colectividade, verdad, Francis? Claro que sí. Temos o programa Retorna Talento que prorrogou o seu prazo ata o día 12 de xuño. Son becas para galegos menores de 45 anos para cursos de calefacción, electricidade, deseño, amoblamento e varios outros máis. Se queredes máis información, tedes que acceder á páxina web da Xunta, emigración.xunta.gal, ou directamente en forma presencial na delegación da Xunta en Montevideo, Rúa Maldonado 1045, esquina Río Negro, de 9 a 14 horas. Atentos os xóvenes con esta convocatoria da Xunta. Temos aberta a convocatoria para o programa Conecta co Voluntariado 2024. Trátase de 20 prazas para que mozos e mozas galegas residentes no exterior de entre 21 e 30 anos poidan coñecer Galicia a través de actividades que desenvolverán no campo de voluntariado do Castro de Viladonga, en Lugo, entre o 29 de agosto e o 9 de setembro. O plazo de presentación vence o día 24 de xuño. Por máis información, te accededes á mesma páxina da delegación da Xunta, emigración.xunta.gal, ou tamén directamente na delegación aquí na Rúa Maldonado 1045, esquina Río Negro, de 9 a 14, só na mañá. Bueno, contame agora no que ten que ver co patronato, a celebración do Día do Libro. O Día do Libro estivo moi ben, concurrou moita xente, hubo lecturas en galego, se ben foron a minoría, houbo lecturas en castelán. Había que levar o libro directamente e todo o mundo cumpliu e levou o libro e leuse directamente Hubo do moitos libro. lectores, sí? Houbo moita xente, non sabería decirte exactamente cantos, pero moitísima xente concurreu. Pois unha actividade máis do Patronato da Cultura Galega, non? Celebrando o Día do Libro. Xa vai moitos anos que o Patronato celebra o Día do Libro apoiando a cultura uruguaya. Bueno, ahora temos o xantar, pero sin tiques xa, Non temos tiques, pero temos a alegría de ter aquí a homenaxeada e falta moi pouquiño. Ese ben eu non vou estar, lamentablemente, porque ti sabes que claro, vou de viaxe, co pensamento estarei no xantar. Estarei sempre en Galicia primeiro, e despois en Alma Galega. E despois en Alma Galega no xantar. 60 anos, parece mentira, como pasa o tempo, 60 anos, os 60 anos non os vivimos todos, pero 60 anos son moitos, é moi lindo que unha institución galega cumpla 60 anos, non é pouca cousa. É máis lindo, por exemplo, no meu caso, que desde os 20 estou sempre co patronato na memoria. Bueno, vamos á música, sí? A música? Pois veña, a quen ya? Seus ollos que baten coa noite, pois tan sollo as sombras ten. E como a vivirei no berce das tebras, aberta ferida en cada mencer. Sombrete mas mestas sombrizas, no outono os negros solpores, eterne a noite sen guía e luceiro, os páxaros tristes, os campos en flores. O merlo onde pousaches, sinto os teus cantos e trinos, descobrir quen poidera o teu encarnado bico. E
como é o correr da auga e a súa transparencia pura, a neve branca xeada ou fina néboa miúda. As causas sublimes do mundo quixera mirar con dozura, notar a mirada de amor namorada, razón invencible por baixo da lúa. Aquelas máis ruins da vida, miralas tamén con dolor, sentila xenreira infeliz apenada nos ollos das xentes debaixo do sol. E logo que mundo é este que agachado encanto ten, de vicio canto se queixan, cegos non queren ver. Miña estrela brilladora, que nos ceos alumeas, se adiviñar teu poidera, longa altura seu poidera. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de La Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Atención gallegos, la mejor cocina gallega. Tapas, vinos y cervezas están en el Restobar Mitre. Atendido por la familia Cousillas. Desde Galicia para todo Montevideo. En 25 de mayo 561 esquina Bartolomé Mitre. Teléfono de reserva y pedidos 2-916-9980. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Vamos agora co runcho cultural na nosa audición de hoxe. Vostedes sabían que hasta o ano 1969 todas as noticias do mundo pasaban por Vigo? Por vainos a ver hoxe. Así é o título do curruncho, cando todas as noticias do mundo pasaban por Vigo. A ver. Porque hoxe falaremos do cable inglés. Que é isto? É o nome co que popularmente se coñeceu a Eastern Telegraph Company, a empresa de telégrafo submarino fundada no ano 1872 polo magnate escocés John Pender, co obxectivo de comunicar Inglaterra con América do Sur, África, Asia e Oceanía mediante cable submarino telegráfico. A empresa durou 97 anos, ata o ano 1969. Vigo foi a cidade escollida para conectar Inglaterra co mundo inteiro por ser o punto máis próximo á metrópole da maioría das liñas da compañía británica. O feito de que o cable inglés escollese Vigo como lugar para asentarse marcou a historia desta ciudad,
que se converteu no centro de comunicacións vital para a xestión do extenso imperio colonial británico. O 27 de maio de 1873, a Eastern Telegraph Company inauguraba as súas oficinas en Vigo, no número 20 da Rúa Real. A primeira liña telegráfica submarina que tivo Galicia foi a que uniu a esta cidade coa veciña illa de San Simón no ano 1863, 10 anos antes de que se tendesen os cables ingleses Vigo, Inglaterra e Vigo, Portugal. Isto fixo de Vigo o primeiro porto español con comunicacións telegráficas internacionais. Vigo converteuse na porta de entrada en España das noticias do planeta e os vigueses rebautizaron a empresa como o cable inglés. O fluxo de información na oficina de Vigo era incesante. Todo o tráfico telegráfico internacional recalaba na ciudade. Os cablegramas comenzaban coa frase «Vía Vigo», como recordatorio de que as comunicacións interoceánicas pasaban pola cidade antes de ser enviada a todo o mundo. A finais de século, en 1896, instalouse en Vigo o cable alemán, nome popular da compañía Deutsche Atlantische. O cable alemán non tiña unha rede de tanta calidade como a inglesa, pero a súa chegada a Vigo consolidou o interese estratégico da cidade como centro de comunicacións a nivel mundial. Esta importancia estratégica converte a Vigo nun niño de espías na primeira metade do século XX, especialmente durante a Segunda Guerra Mundial, a pesar de que as dúas oficinas telegráficas estaban pechadas, xa que os ingleses cortaran os cables dos alemáns e os alemáns cortaran os cables dos ingleses. A chegada de estranxeiros para traballar nas oficinas do cable inglés tivo unha grande influencia na cultura da cidade de finais do século XIX, pois estes británicos traían con eles os seus costumes e divertimentos. Fundaron un dos primeiros clubes de fútbol en España, o Exiles, exiliados, e levantaron clubes sociais e residencias para os seus empregados. Tamén trouxeron consigo o tenis e o billar. Varios deles, ingleses, mais tamén algúns alemáns, casaron e ficaron en Galicia. Nos exteriores do cable inglés había un reloxo que os vigueses empregaban como guía para axustar os seus propios, dicindo, levo a hora do cable. A compañía inglesa, en menor medida a alemá, foron chaves para que o crecemento e a proxección internacional do porto e da cidade de Vigo, que foi durante 100 anos un centro internacional de comunicacións. O impacto destas compañías estranxeiras tamén foi cultural. Vigo converteuse nunha ciudad cosmopolita, das primeiras de España en recibir as novas modas europeas. O 31 de decembro de 1969, o cable inglés cortaba as súas comunicacións desde a súa oficina de Vigo. Os novos e modernos cables coaxiais telefónicos submarinos abríanse paso polo mundo, así como un novo medio de comunicación, o teletipo, deixando obsoletos os antigos cables de cobre telegráficos utilizados polo cable inglés. Testimonha dese período de ouro para Vigo son os xardíns conmemorativos do cable, inaugurados no ano 2014. Atópanse no porto, no lugar onde antes se almacenaba o cable coaxial telefónico, aquel que substituíra o cable telegráfico e que, a súa vez, foi substituído pola actual fibra óptica. Neses xardíns atrae todas as miradas un enorme silo carregado de cable que conta con cartéis que explican o pasado telegráfico da cidade e que falan desa época na que unha moi grande parte das comunicacións mundiais eran vía Vigo. Bueno, vamos a escoitar a María do Ceo, Galiza, miña nai, miña terra. Dei un beijo ao meu amado, un abrazo á despedida, disse adeus á miña aldeia, ai vida, e abalei para terra alheia, ai vida, oh Galicia.
céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quen me dera de novo voltar. Lembro Lugo e a Coruña, beixadas pola marecía, en Pontevedra e Ourense, en ti, vida miña. Non hai día que non pense en ti, vida miña. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quen me dera de novo voltar. Teño saudade da xente, hei de un día regresar, saudosa e contente, para nunca máis emigrar, saudosa e contente. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quen me dera de novo voltar. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quen me dera de novo voltar. Oh Galiza, miña terra, verdes campos, céu azul e mar. Oh Galiza, miña terra, quen Un poemiña para terminar a audición de hoxe. Lemos un poemiña porque Ana comezou na audición cun poemiña, eu tamén comecei cun poemiña, así que terminamos hoxe cun poemiña. Como te chamas, rapaza? Chámome Ádega Silván. Ai, Ádega, entre esas silvas quixera meu enredar. Tal dixo a certa mi niña, certo diaño de rapaz, e dende entonces antrambos quérense a non poder máis. Todas as noites de inverno nas fiadas do lugar están de groma e palique dende entón Ádega e Brás. E non hai festa na aldea, nin procesión na cidá, onde xuntos non se atopen Ádega e o seu galán. Cando hai danza no turreiro e Brás o turreiro sai, é sempre Ádega a primeira que con el ponse a bailar. Si ela vai a Romaría, ela a Romaría vai. Se ela dá un ichavo a un cego, el outro ichavo ha de dar. E espello de enamorados do seu cariño en sinal, se ela un carabel na boca leva por casualidad, el outro carabeliño ha de por forza levar. Envexa de todas mozas, cando xuntos ven e van, moitas o son do pandeiro cantabanlle este cantar. Non te chegues moito lume, volvoretiña real. Non te chegues moito lume, mira que te vas queimar. Mais fan tanto caso desto, tanto desto se lles dá, como si rousara un carro, como si ladrara un can. Un ano pasou e outro ano pros namorados en paz. Si denantes se querían, quérense hoxe moito máis. Así terminamos hoxe, amigos. Hasta domingo que ven, ás 9 da mañá, aquí en Sempre en Galicia.
sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.